Por que, camelia caprichosa? Por que dentre todas as formas imaxinables elixiches aquela que outorga unha beleza tan efémera, puntual e fráxil, que ata o mesmo empeño do vento podería destruir? Mais agochando a túa delicadeza baixo un pano de pétalos de imposible simetría, xogas a ser flor para recibir, con cada novo sopro de vida, a admiración desbordada duns ollos espidos de todo prexuizo, asombrados ao contemplar semellante e caduco esplendor, outra, e por primeira vez. Xa ves, todo este alarde estilístico para dicirche, simplemente, que así te descubro eu cada mañá, precisa ou etérea, sempre virxinal.